Bos días, Serafín. Dá gusto que reciban un así na porta da casa. A verdade que sí, a verdade que sí. Cantos anos levas abrindo esta porta, Serafín? Pois vai para 42 anos. Eu fago a limpieza, mantenimento, fago portería, consiste en controlar xente que entra e sale. Cuidar o edificio e supoño que tamén cuidar os veciños, que xa son case como unha familia, non? Claro, dicir, bueno, aquí prácticamente con 42 anos que somos toda unha familia, a verdade que sí. É unha satisfacción para traballar nun edificio destes, con edificios que te queiran, que te aprecien, que te respeten, que te agradezan o traballo que faz, que anima moito a traballar, tá? A verdade que sí. Rapaces teño vivindo aquí 5, se viven aquí 5. Antes eran casi 30 rapaces cando vim para aquí. Serafín, es case como un pouco o seu avó, non? Pois casi, sí. Mais ou menos cantas horas de xornada pode ter o traballo do porteiro? Pois aquí eu teño 8 horas, 4 pola mañá e 4 pola tarde. Pero outro día estropeouse a porta do garaje. Ningún veciño se enterou que a porta estaba estropeada. Son detalles que non se ve, pero que sí que é así, que faz. O teu traballo, Serafín, que está un chis con perigo de extinción, non? Pois sí, a verdade que sí, os porteiros que se van jubilando xa non teñen relevo. Parece que non, pero é moi fundamental un edificio. Cantos porteiros poden quedar na cidade de Pontevedra, máis ou menos? Eu agora mesmo conozo 3. ¿Qué tal este fin de semana? Bien. ¿Todo bien? Bos días, voume meter por aquí porque, polo que vexo, veciños e prácticamente Serafín é da familia, non? Sí, totalmente. Ya es uno más de la casa. Todo lo que se diga de él es poco. Y más que portero es un amigo y es un hombre que está siempre dispuesto a echarnos una mano cuando tengamos cualquier problema, en fin, tanto en la casa como a nivel vecinal individual de los vecinos. Bueno, Serafín, escoitar estas palabras bonitas anima a calquera, non? A verdade que sí. É que para jubilarse teño que pensalo, a verdade que sí. Hai que pensalo moito, Un pouco, porque a verdade que... Y nosotros no lo animamos, ¿eh? Non animades a que se xubile Serafín. No queremos que se jubile, de luego, está claro. Porque, Serafín, iso da xubilación igual non vir o edificio tamén pode provocar así como certo morriña, podemos dicir. Sí, porque eu de todos os días parece que non, pero eu, bueno, estuve de baixo aí uns días, salía a pasear, que pois viña hasta aquí, igual, teña me dado un paseo, pois baixaba para casa. Pois, Serafín, moitísimas grazas por esta conversa tan agradable e eu case que xa marcho. Moitísimas grazas, Serafín. Gracias a vos. Vale.